logra meter o segundo gol de penalti, faltando 5 minutos e maquillar un pouco, ¿no? Creo que o Liceo foi moito máis equipo, propuso moito máis, todos os jogadores participaron e creo que merecían pois a maior golada. Pues estamos vendo xa, están vendo os goles deste partido. Os primeiros chegaban no primeiro tempo, no minuto 1 adiantaba o equipo italiano. Marcó Volva Álvaro Borja de falta directa. Respondeu os dous minutos o Liceo con penalti. Aproveitou un penalti para marcar Marco Oi para empatar. En la recta final do primeiro tempo, tamén de penalti, marcaría Toni Pérez para completar esa remonta. Marcaba o 2-1 Toni Pérez, co que se chegaban o tempo de descanso. Xa na segunda parte, dous goles, isto sí, en xogada. A primeira de Marco Oi, a primeira rematada por Marco Oi, que a segunda con Josep Lamas. Acababan así o 4-1, o segundo gol de Marco Oi.